A Xunta de Goberno local deu luz verde á adxudicación do contrato que se enmarca no proxecto de modernización do Centro Comercial Aberto, financiado cos fondos Next Generation. O Concello asumirá a actuación cunha axuda próxima aos 250.000 euros, coa que, ademais da adquisición destes puntos de recarga, instalarase unha máquina de reciclaxe no mercado municipal, así como bolsas e envases compostables pro comercio. Vamos a instalar 4 cargadores de vehículos eléctricos. A localización vai a ser o propio parque da plaza do Concello, a plaza de Galicia, ben subvencionado polos fondos Next Generation, nunha subvención que solicitamos para a modernización do centro comercial aberto e, bueno, unha das melloras que tiñamos contemplado xa cando entramos no goberno, que era modernizar o Concello e prestar maiores servicios. Non, este é un servicio máis que vamos a prestar aos veciños e veciñas de Boiro. Sabemos que o vehículo eléctrico é o futuro e queremos dar ese servicio para a xente que xa pouco a pouco están comprando ese tipo de vehículo. Unha vez estean en marcha estes 4 puntos, a intención do Executivo é seguir ampliando a rede de cargadores eléctricos non só no casco urbano, senón en todo o municipio.